Bo día. Imos comezar con un tema novo que afondaremos nel o curso que ven, que é a electrónica. Que é a electrónica? A electrónica é o campo da enxeñería que se dedica a diseñar e construir e analizar dispositivos que funcionan baseados nos fluxos de electróns. Entón, vos que xa coñecedes eso do fluxo de electróns que é, decides eso é unha corriente eléctrica, porque agora estamos a falar de electrónica cando levamos todo este tempo falando de electricidade. Facedes ben en cuestionalo. A electrónica e a electricidade veñen a ser cousas moi parecidas, ven a traballar co mesmo, ven a traballar cos electróns e coas correntes eléctricas. Cal é a diferencia? Pois é unha diferenza máis ou menos de concepto que, aínda que eu traballe coas mismas cousas, pois, bueno, a enxeñería que aplico é diferente. Para entendernos é como se fóramos, pois, non sei, mecánico de motos e mecánico de maquinaria de barcos de gran tonelaje. Sou mecánico, traballo cos mismos elementos, pero o meu traballo vai ser moi diferente. De acordo? Entonces, pois a electrónica e a electricidade ven a ser o mismo. A electricidade normalmente falamos de cando son grandes intensidades e enxeñería que ten que ver con manexar grandes intensidades de corriente, e a electrónica con pequenas intensidades de corrente. Entón, a electrónica manexa máis ben cousas de pouco consumo, como poden ser a radio, a televisión, como era o teléfono, e agora, fundamentalmente, ou se cadra a aplicación máis importante da electrónica está na información que se basea na electrónica para a súa construcción e que ten que ver con como funcionan os nosos móviles, os nosos computadoras, internet e todos os dispositivos de información e comunicación que tanto empregamos. De acordo? Ben, entón, tamén dentro da electrónica existen dúas ramas que son que tampouco teñen tanta diferencia. É imposible atopar un proxecto que faga, ou moi difícil atopar un proxecto hoxe en día que faga únicamente unha das dúas, pero tamén para entendernos e clasificarnos mellor e explicarnos, traballamos entre dous conceptos distintos. Un é o concepto da electrónica analóxica, que é o que vedes á esquerda, que ten por aquí, pois, eso, agulliñas e potenciómetros que xiran, valores intermedios, e outra é a electrónica digital, que a electrónica digital, pois, ten máis que ver, pois, por exemplo, eso, cos nosos dispositivos móviles, os reloxos deste estilo, e algunha cousa así. Entón, é máis difícil velo no que son os propios dispositivos. Nos ímonos aos conceptos. O concepto da electrónica analóxica ten que ver con que se entende que un valor de voltaxe, é dicir, eu teño algo conectado a unha voltaxe e ao longo do tempo, pois a voltaxe que hai nese componente pode variar asumindo infinitos valores, vale? De maneira continua. Pode subir desde un voltaxe alto a un baixo, pasando por todos os valores intermedios. E o concepto de electrónica digital é moi diferente, porque ao longo do tempo entende que o sinal de voltaxe que nos interesa, co que estamos traballando, pois vai variar únicamente entre voltaxe alta e voltaxe baixa, e voltaxe alta e voltaxe baixa, vale? Únicamente vai haber dous valores de voltaxe. Entón, nos imos comezar a electrónica e explicar, pois, o básico de electrónica a partir dos componentes electrónicos. Imos coller os componentes electrónicos máis elementais, aqueles que son imprescindibles ou máis importantes, sobre os que se basea todo o deseño electrónico despois, e imos tentar entendelos un chisco. Nada máis, de momento.